Daba duba. Agora teño Word and nobody can tell me shit. Sabíades que para os Sims 2 fixeron unha chea de covers de cancións en plan aí random en Simlish, a lingua que falan os Sims. E tamén fixeron unha de Dulce Locura de la Oreja de Van Gogh e a xente decía que estaba en euskera. Ti que che parece iso? Como se pode ser tan analfabeto? Tipu rulam, tipu mol, tipu mulcle locuna, ma belbe pa curna, ma bumba, ma boche pas... Amaya Montero, could never. Que vos parece o fascinante fenómeno de que cando lle deixas a vida da xente nas mans de outra xente, o primeiro que fai é matalas do xeito máis absurdo que se lle ocorra? Pois isto é xogar aos Sims e isto é o que vamos a facer hoxe. Estiven outro día buscando tutoriais en YouTube e vou intentar conseguir o obxecto máis icónico dos Sims, da historia dos Sims, que é a puta pranta vaca. Como non, obviamente, a pranta vaca é o mellor ever que fixeron nos Sims, por favor. A persoa que inventou a pranta dos Sims merece o seo e ser presidenta do mundo. Para conseguila dixeronme que tiña que vir aquí a Oasis Springs, a posa esta. Toma, xa pescada. O sea, en que puto mundo pescas unha valla vaca nunha posa como esta? Pero bueno, feixón. Vale, o puto feixón, en vez de plantar a puta valla vaca, decideu comela. Gracias, papo. Aí vai, esa sanjenjo, todo independente. Xa non lle fai ninguén falta pa ir pa a cama. Apa esa, independent woman of the world. O toné este estalle a axudar a facer cacolas a Sanxenxo, porque obviamente seu pai anda por aí á pera con marciano prateado. Aí vai, unha boa cacola. Mira, spending some quality time, father-daughter. E se me fan presidente, Alcoa non vai pechar. Vaya contos de conta, nena. A comeres, pero non teñen nadas comidas. A comer... Toma, mira, menos mal que temos aquí ao... Como lle chaman este? O cabaleiro que, en fin, plantou a planta vaca. Ola, xa está a medrar. Planta que miura de que? Bueno, sí que comeu un pouco persoas. Ala, arde, prendelle aí, xume. A rejar. Que fan aquí extraterrestres estes? Que fan aquí extraterrestres? Para. Que fan aquí extraterrestres estes? Por que veñen extraterrestres? Por que veñen extraterrestres? Veñen a quitarme... Esta vez me quitaron feixón! Ai, no. Ah, creo que solo veñen así de chilling, así de visita. María... Por que unha extraterrestre chama María Beiroa? Citar... Babadubab... Non é porque o dije eu, pero os extraterrestres son belísimas persoas. Ah, mira, xa me drou. Xa un poquito pequeñita. Pranta porco, con pintas de vaca. Mumu... Move esas cadeiras, feixón, move esas cadris. Aí vai ese baile guapo. Una vaina loca que me... Ala, ala, Sanxenxo medrou. Uai, que penica. A ver, que xo lle poño? Guarra? Cleptómana, como a papá va? Creo que necesita así, agora que é un pouco máis grande, necesita así un pouco de makeover. No. Buf. Sims 4, fan falta novos cortes de pelo. Nena guapa, hot dog costume. Choio de can quente. Choio de can quente, quero disfraz de can quente. Aí vai, mo guapa, fashion forward. E zapatitos, e cambiar eses zapatitos. Eses zapatitos, apas eses zapatitos. Un pouco Godzilla sempre se foi. Huevas, esto sí que es fashion. Todo esto por delante e por detrás, esto es sexy. Hola, acaba de medrar planta. Mira a planta. Que preciosidade de planta, que preciosidade de... Pero non me dixades que esta planta non é o mellor que haber. Deixadvos de tanta leira, de tantos grelos, e plantade plantas vaca. Figón, aí, dá de comer a planta vaca, ñam ñam. Juta. Non juta. A ver, a comer. Non quere comer. Creo que fa falta un jorrete novo a Sanxenxo. Un pouco cabeza de Yoda. No, mellor o jorrete de salchicha. Aí vai, toa guapa. A planta vaca sacou cacho de tarta. A ver quen come cacho de tarta. É tan delicioso. Aí vai, feixón. Que delicioso cacho de tarta. Aí va, hola. A comesto. Jomita. Hasta nin planta vaca quere comer, señor. Mira que tetos máis gordos, grandes. Muxi, planta vaca. Vamos a ter un novo inquilino na casa. Vamos a ter un novo inquilino. Así que vamos a construir un bozulo. Un bozulo debaixo da terra.
hai unhas paredes do guapas, para que non entre ninguén, un bo batre para facer unhas cacolas, unha neveira para que non mora de fame, queremos ter cumplidas as necesidades básicas, porque senón despois... Aquí está a nosa nova inquilina, Britney Spears. Toda guapa, no seu upside de tegen outfit, kinda sorda. Aí vai, la tonta está en el bote, la tonta está en el bote. A la guapa, non necesitas máis porta, aí quedas. Que por certo, si queredes falar, si queremos falar de cousas icónicas, tedes que mirar o meu disfraz de Britney Spears 2008. Meu pai, isto si que é un disfraz, isto si que é un disfraz. Mo bonito, mo precioso. A Juan, viste un disfraz tan icónico? Eu penso que non. Está volvendo a intentar comer cachotaza. A ver se te ves ten máis sorte. Ñams, jodá, peixón. Ala, agora, a ver, está sendo pasto de unha planta carnívora. Logrará salir con vida. Creo que non... Ups, oh, non morré. Ala, mo tristes. Mo parca vir aquí ca súa tablet a contar, ordeñar... Porque está a lápida ao lado do váter. A parca está xojando ca nosa planta vaca. Jutá. Ana Feigón facer moi boas mijas ca parca. Non sei por que será. Non estou dicindo que Ana Pontón sea legionaria, pero eu creo que é la novia de la muerte. Non fajades moito caso. Ala, xa o espantou. Non lijar ben Ana Pontón. Non lija ben con parca. Mentre tanto, Britney Spears está allea a todo o drama da morte de Feixón. Non sei por qué, pero non jardei ben e Feixón está outra vez vivo, whatever. Xa que Feixón sigue vivo, pois veñe de castijalo por ser demasiado sexy. Ana e Britney Spears parece que se levan moi ben. Moi ben levar a Ana Pontón e Britney Spears. Non sei onde irá isto, pero creo que vai haber boda. Por se non o sabíades, as tanxus fixéronse nos Sims. Así que, se queres descargar as tanxus, están nas galerías, como tanxugueiras. E fixenlle aquí unha chaboliña así, para que vayan vivindo máis ou menos as tanxus. Que vos parece a chaboliña? Mira, tedes de todo, cosiña, habitación para bebés e así, pois si queda un pouco preñado e sempre se quedou. Parece que o Laia e Feixón se levan motos ben, mo amigos. Apai, hola, motas fames ter Aida. Ana Pontón e Britney Spears parece que se están levando mo... ¡Hala! Bico, corazón en lume. Bico. A facer ñiqui-ñiqui dese, un pouco ñiqui-ñiqui sempre se fixo, na cama de Feigón, pero está castigado por ser demasiado sexy, e vai a facer unha escultura de cabalo de madeira. Apa, aí. Marciano Prateado está de visita, pero, como obviamente Feixón está encerrado por ser demasiado sexy, non se ocorreu nada que vire roubar os objetos de Feixón. Tive xeito. Estas son as amistades de Feixón. Si, Ana, veño de roubarlle os objetos a Sanxenxo. Dalle aí, Olalla. Apa aí, Olalla. Apa aí. Marciano Pratado tamén veu roubar a casa das Tanxus. Apa aí, ese cuadro. Home, podía roubar algo xeito. Hola. Hola, motos bicos. Da bico. Britney Spears acaba de ter un mental breakdown aí, un desaxuste aí mental, e acaba de raparse a cabeza. Niquiños deses, hola! Niquiñiquis deses, pasé, ai vai, mira as burbujas en forma de corazón. Feixón está aproveitando o tempo de reclusión para aprender a tocar violín, en vez de facer que Alcoa non peche. Hola, que romántica Britney Spears, que romántica Britney Spears. Cabaleiro tamén vai comer tarta agora. Gonzalo Caballero está sendo pasto de planta carnívoro. Ala, morreu, a morrer, pobre Caballero. Oh, outra vez mira parca. Suplicar por Gonzalo, suplicar, non facer caso, non fixo caso as miñas súplicas. Morrer de todos xeitos, bueno. Shit happens. Un pouco por planta carnívora sempre se morreu devorado. Agora Ana muxir elixir da vida de Gonzalo. Ah, beber elixir da vida para rexuvenecer a conta de Gonzalo Caballero. Claro que sí. Ana Pontón es la novia de la muerte. Ana Pontón, novia de la muerte. Ahora, outra vez espantou. Ana Pontón, hola, Britney Spears está propoñéndolle matrimonio, pero bueno, o puto torné a pasar aí nun momento tan romántico, a pasar polo medio,
Creo que temos boda. Vamos a organizar boda. Boda. Vamos a ter boda. Vamos a facer unha boda e todo o mundo vai a pasar xenial. Invitados. Sanxenxo, Feixón, Toné, Fishcake Birch, Juno Birch, Olga Jiménez, Astan Xugueiras, todo o mundo invitado. Ana Pontón e Britney Spears xa se van casar. Mirade para aquí. Vaya pedestal lle fixen. Antes de que casen, teño que animar a Britney Spears porque está demasiado triste para casarse por culpa de morrer o cabaleiro. ¡Hola! ¡Casar! ¡Mo matrimonio! ¡Todo o mundo! ¡Hola, bicos! ¡A casar! ¡Ay, qué bonito! Pero mire qué momento tan romántico. ¡Todos mirad! ¡Todos bonito! ¡Festa! Creo que esto está yendo demasiado bonito. Creo que necesitamos... Toda... Esta festa está yendo demasiado bien. Necesitamos un poco de lume. ¡Hola! ¡Todos mo medo! ¡Mo medo! ¡As Tanxus, mo medo! ¡As Fish, as Juno Birch, moi medo! Para acabar a celebración, Tone Utené está tendo así un duelo mágico. A ver quen jana. Fishcake Birch ou este. Ups, por jana o Tone. Mira, a primeira cousa que jana na vida. Xa vai sendo hora de marchar pa a casa. Veña, chavalada. A dormir es. A dormir. Pois, creo que vou deixar por aquí o episodio este. Espero que estedes contentos así co nivel de drama. Ca nova unión de Ana Pontón con Britney Spears. Espero que aprenderades algo hoxe. Non necesariamente sobre os Sims, non necesariamente sobre Britney Spears, pero sobre min. Espero que... vou facer un vídeo sobre linguas planificadas, así que o Simlish... Vou falar máis do Simlish, así, porque o Simlish é unha lingua apaixoante, non como el gallego que é aburrido de todo. Abur! Tipu runam! Tipu mol, tipu mulcle locuna, ma belbe pa curna, ma bumba, ma boche pa...